Iniciamos entón o extraordinario. O primeiro é a aprobación acta anterior 3/17 aquí. Non sei se vos tens algo que... Nós estivemos revisando a acta agora, e o que nos sorprende, con respecto, non é tanto con respecto a acta, que acta digamos que non se revelou acta, pero que sí que nos sorprende que por parte deste grupo de goberno se estaba unha enmenda, supostamente, a nosa iniciativa de haber recollese de Vigo, trazado de Vigo, cando iso non se recolleu en ningún momento. Dícese claro que pode estar os vídeos no pleno para que todo o mundo poida verificarlo, que en minuto 16 4, cando de memoria, se di expresamente por este portavoz que non se acepta unha emenda porque non hai nada que modificar na moción, xa que na moción se falaba expresamente dos camiños de Zar. E, polo tanto, na parte resolutiva non había nada que modificar. Que a pesar diso, que o grupo de goberno saíse na prensa dicindo que se aceptaba a modificación para que houvese, digamos, os camiños de Zar entre Vigo e Arcade, como así se nos tivese contemplado, e que nos deixa sorprendidísimos. Non entendín que son. En todo caso, está o vídeo... En todo caso, o vídeo está aí para quen queira verlo, se di con absoluta claridade, na acta non se recolle, é dicir, que xa... Pero na acta non teño que verificar nada. Que simplemente, bueno, vemos que aí está ali, pero que non aparece non recollido na acta, dice de maneira clarísima no vídeo, e que a pesar diso, vamos a ver que a cuestión que se diga neste pleno, a ver, o valor que se está dando nos plenos, bueno, pues xa o sabemos, cuestionable, pero que se chegue a, en función do que nos queremos permitir, dicir unhas cousas nos medios, é que vaya, que xa está aí, podemos chegar. Eu entendí que se aceptaba en todo caso, pero se xa non se recolle na acta, está claro. Como, perdón? Digo que se non está recollido na acta, está claro. Bueno, xa non está recollido na acta, pero creo que... Eu entendín que se aceptaba, e, por lo tanto, se está permitido. Pero, en todo caso, que se non está recollido na acta, non hai nada que... En todo caso, o que sí queremos pedir ao grupo de goberno é un pouquinho de rigor e de respeto por estes plenos. É dicir, nos últimos non se transmiten iniciativas do pleno que non se cumpran con cuestión con mandatos do propio pleno, pero que agora hasta iso podíamos chegar a de que se digan que se aceptan cuestión de unha iniciativa de verde e se manden medios con total alegría, que son cuestións que se dixo especificamente, ademais, especificamente. E aí estou digo un minuto, minuto 16:30, que se dice que non hai, digo, este portavoz di, literalmente, non hai nada que modificar da moción, porque na parte resolutiva da moción se foron os camiños de ferros, dices así, literalmente. Parece ser que dá igual. Acta está ben, non? Na acta, certo, non se recolle a interpretación que fai o grupo de goberno. Vale. Cal, decimos que é unha cuestión exclusiva do grupo de goberno. E pedimos, por favor, que non se repitan este tipo de cuestións, porque notamos, cando menos, vaya, falta de rigor que empeza a ser preocupante. Eu non vexo ningún problema en eso, pero, bueno, en todo caso, se a acta está ben posta, non hai... Mira, o que si non é que nós queríamos recoller, que era unha pregunta túa, precisamente, eu creo que está mal recollida na acta. Non, aquí, cando dice aquí na quinta, que protocolo se segue cando alguén, eu creo que non dixete cando lle pica unha vespa, eu creo que dixete cando hai un niño da vespa, non? Claro, si, iso non é... Eu creo que iso está mal, non? Hai que modificarlo, non? No punto quinto, que protocolo se segue cando, o que recollate é cando alguén lle pica unha avispa velutina. E o que preguntou foi cando se detecta un niño de vespa velutina. Bueno, usted, a cuestión nos... Entonces, a favor e abstencións. Bueno, pasamos entón ao punto de orden do día, que é que nos trae aquí, que é unha moción precisamente do BNG para abordar a situación do Concello despois da traxedia
Pois esta é unha moción, como dixemos, que semella obrigatoria despois da situación dramáticas, caóticas que vivimos neste Concello despois da vaga de lumes dos pasados 15 e 16 de outubro. Foron días que probablemente foron dos días que tristemente, desgraciadamente, todos lembraremos como dos días máis duros, cando menos da nosa historia recente, porque, unha vez máis, esta situación repítese, xa case como se fose un mal estrutural, un mal crónico deste Concello, deste país, máis esta vez o fixo cunhas dimensións e cunha violencia que fixo que moitísimos veciños que ainda a día de hoxe tiñamos veciños graves, hospitalizados, e que teñamos un número importante de vivendas e de propiedades afectadas. Ante esta situación, nos registramos esta moción porque entendíamos que, lógicamente, despois, unha vez solucionado o urxente, toca abordar o importante. Temos que dicir que, entendemos que comprería, sería importante termos esta xuntanza un pouquiño antes, porque creemos que moitas das iniciativas que aquí se están nesta moción son urxentes e importante que as implementemos, mas o que sí que está claro que exixen, sobre todo, a situación que vivimos neste Concello, unha reflexión seria. Unha reflexión seria porque o que se algo estamos comprobando é que, evidentemente, as medidas que se toman non funcionan e aquelas que non se toman, en moitos casos, están provocando situacións terribles que de ninguna maneira podemos permitir que volvan a repetirse. Lóxicamente, na trama do lume hai unha responsabilidade evidente, directa, é dicir, daqueles que plantan lume, non en van os lumes son provocados, coñécese que así é, mas, lóxicamente, hai toda unha situación que ten que ver unha realidade forestal, coa realidade do Monte Galego, que fai que esa realidade que temos cos incendiarios teña consecuencias moitísimo máis graves no caso do noso monte. Lóxicamente, hai que actuar en todas as liñas. Por suposto, condenar e perseguir a todas aquelas persoas que plantan lume ao monte, mas tamén actuar e modificar todo o que haxe que modificar para que as consecuencias deste lume non causen os efectos que vimos de ver no noso Concello e para facer todo o que este na nosa man para que estas situacións non se repitan nunca máis. Nos creemos que dende este grupo municipal tivemos unha actitude de absoluta colaboración co goberno local. Así o fixemos, así o intentamos facer dende o primeiro momento. Nos creemos que ante a situación de urxencia, situación verdadeiramente dramática que había, non cabía outra resposta senón a de poñerse a disposición deste goberno para, na medida das nosas posibilidades e na medida da nosa capacidade de traballo, tratar de sermos útiles ao goberno, en tanto en canto que o goberno, a veciñanza. Creemos que o fixemos e creemos que era a nosa obriga facelo tamén. Creemos que unha vez solucionado iso, apagados os lumes e atender aos veciños, é exactamente igual a nosa obriga a de abrir espazos de reflexión e tratar de que algunhas destas circunstancias que motivan que o lume teña estas consecuencias tan dramáticas no noso Concello, insisto no noso Concello porque é Soutomaior, así o se recoñece, verdad, que un incendio de alta actividade, un Concello, perdón, de alta actividade incendiaria, que as consecuencias destes lumes teñan que ser, digamos, se vayan paliando e minimizando na medida do posible. É a nosa obriga e creo que son momentos de estar á altura. Momentos de estar á altura porque temos que reconocer que non sempre foi así. Eu quero dicir que noutros momentos, cando había outra lógica, poderes, é dicir, por parte dese Concello, vivimos declaracións e situacións que eu creo que de ninguna maneira debemos repetir. Pola nosa banda, desde logo, así o fixemos. E creemos que facer determinadas declaracións, cando as situacións son tan graves, non contribuíron a nada.
Entón creo que agora estamos, dende logo, pola nosa banda, así vai ser, queremos deixar atrás aquelas cuestións que a noso xuízo foron moi desafortunadas, mas que nós de ninguna maneira imos repetir e que pretendemos que estas circunstancias nos leven a que todos, por riba de calquera discrepancia política, sexamos quen de facer aquilo que a veciñanza espera de nós, que é poñernos a disposición da veciñanza e tomar medidas dunha vez por todas para que, na medida das nosas posibilidades, poidamos resolver ou poidamos incidir e poidamos actuar sobre moitas das causas e das realidades que fan que teñamos que padecer esta lacra como son os incendios forestais. Polo tanto, nesa liña e con esa filosofía e con unha absoluta vontade de acordo, de colaboración, unha absoluta vontade constructiva, a nosa intención é propoñer unha serie de medidas para que entre todas e todos poidamos contribuir a que esta situación, lóxicamente, as cuestións que son competencia do Concello e tratar de incidir naquelas que non son competencia do Concello para que as administracións responsables actúen, poidamos levar adiante estas iniciativas, en definitiva, protexer a nosa veciñanza para que nunca máis teñan que vivir situacións como as vividas. Situacións que, insisto, foron dun drama de tal dimensións, como todos sabemos, que a nosa obriga actuar. E a nosa obriga estarmos xuntos por riba das diferenzas lexítimas, máis diferenzas que poida haber, pero sí que creemos que a situación e a gravidade dos feitos exixe de nós estarmos á altura, exixe de nós sentármonos todos xuntos, exixe de nós tomar medidas en conxunto, tanto dos diferentes representantes dos veciños como de todos aqueles colectivos e activos que poidan ter algo que dicir nesta cuestión. Entón, nós por iso propoñemos unha serie de propostas. A proposta primeira ten que ver con unha declaración, na que se lle envíe todo o noso afecto e toda a nosa solidariedade ás vítimas dos lumes forestais que perderon as súas vivendas, que perderon en moitos casos ou que sufriron desperfectos nas súas propiedades e, de maneira moi especial, aos feridos do noso Concello que aínda a día de hoxe están recuperados. Por lo tanto, vai para eles, eu creo que no nome de todo o pobo de Soutomaior, se así o consideramos, os nosos mellores desexos de recuperación e toda a nosa solidariedade. Aceptamos tamén unha emenda na comisión para que este traslado de apoio se fixese extensível tamén a todas aquelas persoas que perderon a vida nos diferentes concellos. É unha emenda que se fixo dentro do goberno e que, como non pode ser de outro xeito, aceptamos. Tamén, nesta moción, queremos trasladar o noso agradecemento, o noso recoñecemento ás veciñas e veciños que se enfrentaron ao lume dunha maneira absolutamente heroica. Creo que compre no nome tamén de todo o pobo de Soutomaior que está representado destacar a unión, a solidaridade e o heroísmo dunha veciñanza que, cunha precariedade absoluta, foi quen de enfrontarse ao lume e de protexer as súas vivendas, os seus barrios, as súas parcelas. Son deses días nos que a desgracia e a traxedia saca tamén a súa parte heroica, que fai que creo que todos os que aquí estamos esteamos profundamente orgullosos e orgullosas da nosa veciñanza. O terceiro punto ten que ver cunha posta a disposición dos medios e recursos deste Concello para axudar aos afectados a contribuir a que se recuperen a normalidade coa maior brevidade. É un punto que entronca con algúns dos outros puntos que ten que ver coa constitución dunha mesa ou dun encontro, como se quera chamar, unha mesa de traballo na que estamos representados todos os membros da corporación. Digo que entronca porque moitas destas medidas que podemos tomar para que se recupere a normalidade da vida da veciñanza, lógicamente, son medidas que deben tomarse nesta mesa, que creo que un dos puntos centrais
aí debemos estar representados todos e deben estar representados as comunidades de montes, aí deben estar representado o colectivo de mariscadoras, porque a situación que se lle ven en riba pois é unha situación que pode ser, todo indica que desgraciadamente vai ter consecuencias nefastas, creo que todos debemos estar ao seu lado e que debemos abrir espazos de diálogo para que entre todos tamén podamos tomar aquelas medidas encaminhadas a axudalos, a colaborar e a que esa situación, na medida das nosas posibilidades, teña o menor impacto posible. Tamén creemos que é importante que se elabore, se nos traslade, nos creemos que é importante este punto quinto, un informe, unha valoración de cales son os danos que houve no Concello. Nos, en realidade, é algo que creemos que é moi importante, que tal como se nos trasladou na comisión, está en fase de elaboración, mas creemos que é importante ter un punto de partida, un informe, unha avaliación de danos, para podermos empezar a traballar nela. Entón, eu no punto 7 da nosa proposta quería incidir no importante que é reunir con carácter urxente esta mesa que se tedes a ben, se por parte do goberno os demais grupos teñen a ben aprobar ou apoiar esta iniciativa do BNG, pois deberá constituirse. De ser posible, pois tamén me gustaría que se propuxese unha data concreta xa para que esta mesa se reunise e empezarmos a traballar con maior brevidade. O oitavo punto, este é un punto que está tratado tamén na comisión, pode parecer na súa redacción evidente, mas, creo que todos sabemos a que nos referimos, porque houve polémicas previas con respecto a determinadas ordenanzas ou determinada legislación, nomeadamente a Lei de Montes. Nos insistimos, nos non pretendemos que isto sirva como unha arma revoladiza para buscar responsabilidades en ninguén. A nosa iniciativa é constructiva e o que pretende mirar para diante é simplemente analizar con coherencia e con humildade todos os feitos que fixeron, os erros que seguramente todos cometemos en algunha destas cuestións, e garantir que estas cuestións non volvan a pasar. Hai cuestións que teñen que ver con cordóns de seguridade, con, digamos, distancias con especies pirófitas, etcétera, etcétera, que, eu creo que é objetivo decir que podemos mellorar moito, eu atreveríame a decir máis, que a nosa obriga abordar este tema en serio, abordalo con enerxía, porque a verdade as consecuencias son terribles. Insistimos, o noso espírito é absolutamente constructivo, os debates pasados son, e creemos que agora é o momento de deixar de buscar responsabilidades, non tanto, de buscar responsabilidades, senón de analizar as causas para tratar de adiantarnos as nefastas consecuencias que vimos de vivir. O mesmo acontece co punto oitavo, lóxicamente, moitas destas cuestións hai competencias que non son exclusivamente nosas. Hai competencias que son de outras administracións e, lóxicamente, as outras administracións as que debemos dirixirnos. Por lo tanto, a proposta é solicitar, enviar uns escritos á Xunta de Galiza, aos organismos responsáveis, tanto canto a Consellería de Medio Rural, tamén a Presidencia, para que se incida, se modifique algo que eu, a sensación que teño, incluso por declaracións de representantes do propio goberno da Xunta, é que este debate ten que estar en riba da mesa e vai estar en riba da mesa. É certo que non se dixo abertamente, pero nós creemos, eu creo que pola propio discurso que está vindo non é algo que lle sone alleo. A situación require. É dicir, lóxicamente, como dicía ao principio, esta cuestión dos lumes, hai que ter certo criticismo a hora de afondar nas causas. Nós, dende logo, compartimos este discurso de que hai unha cuestión única, somos incendiarios, é dicir, lóxicamente hai un detonante, mas hai, como decía ao principio, toda unha realidade que fai que estas consecuencias sean terribles, que ten que ver, lóxicamente, cunha política rural, que ten que ver cunha ordenación do territorio, que ten que ver cunha realidade minifundista que hai neste país, que ten que ver coa propia ordenación do monte, e que ten que ver con o cultivo dunha especie perigosísima como é o eucalipto, que ten, temos tristemente,
pois a ruidosa honra de estar no podio mundial de cultivo descontrolado desta especie, que curiosamente coincide a franxa cantártico-atlántica de Portugal coa presenza de 3 factorías de pasteiras de papel. Nós, lóxicamente, creemos que non debemos volcar a nosa política forestal de ninguna maneira pode estar dictada polos intereses dunha empresa, e creemos que o cultivo de eucalipto, o monocultivo de eucalipto ten consecuencias dramáticas e, lóxicamente, como se di por aquí, o eucalipto é unha especie como outra calquera, tamén o piñeiro. Lóxicamente, non é tanto o problema de que se faga un cultivo controlado en determinados aspectos de eucalipto, que iso pode facer. Que pasa? A cuestión é que, cando xuntamos todos estes factores, pois créase un caldo de cultivo que fai que a situación do noso monte pois sexa que unha paisaxe verde oliva que tira para atrás, roubo as palabras ao noso deputado Mini Rivas, que absorbe absolutamente pois todo o monte galego. Creemos que é o momento, xa remato, se nos parece que incidimos en algunha destas cuestións, é o momento de tomar medidas. É o momento porque en moitos casos algunhas destas medidas son moi difíciles de adoptar. E son medidas que temos que tratar de leválas con altura, de miras, con responsabilidade, sendo conscientes de que isto non vai a ser unha cuestión que dun día para outro se vexa. Teñen que ser medidas que se integren de maneira progresiva, de maneira paulatina, pero que teñen que ir encaminhadas pois, a un monte vivo, un monte no que estea recuperado con especies frondosas, con especies autóctonas, a unha nova política do rural, a unha nova política de xestión das terras, bancos de terras, etc. E, polo tanto, creemos que este detonante debe facernos reflexionar, este detonante debe obrigarnos, cando menos moralmente, a que a situación que viviron as nosas veciñas e veciños non volva a producirse nunca máis. E, polo tanto, aquí ven esta iniciativa, creemos que é de xustiza, e creemos tamén que entronca nesta actitude que este grupo tivo, que é de colaborar co goberno nunha situación dramática e a de ser útiles para a veciñanza. Súmome o envío tanto de condolencia como de afecto ás vítimas e agradecemento a todos os veciños que axudaron a extinguir este lume e, por suposto, a condena aos incendiarios e estou a favor da moción na súa totalidade e poñome a disposición deste pleno para axudar no que sexa posible dende a miña posición. Nos compartimos, xa se dixo na comisión, os puntos que aquí se trataron. A verdade é que o noso concello sufriu a noite do 14 ao 15, o 15 a partir sobre todo da media tarde, das 7 da tarde, unha vaga de lumes que foi sin precedentes. Eu non recordo semejante barbaridade. Un episodio que supuxo un atentado contra o medio rural, contra o medio ambiente, contra a vida animal, é o máis importante, non? Que puxo en risco pois a vida de moitas veciñas e moitos veciños, non? E aquí temos, pois algún exemplo da gravidade do tema con esas dúas, ese veciño e esa veciña que todavía están hospitalizadas e persoas que faleceron tamén pois neste episodio. Tengo que dicir que, estes dous veciños están, como sabemos, na Coruña e foron, estás preocupando moito, sobre todo os equipos médicos deste centro. Foi visitado polo presidente da Xunta incluso e foi a preocuparse polo seu estado e polo conselleiro tamén de Sanidade. A verdade é que estes incendios foron, como xa se dixo por parte do voceiro do BNG, foron provocados claramente, partindo duns condicionantes excepcionais, como unhas condicións meteorolóxicas extremas, con fortes ventos, unha temperatura increíble neste tempo e, ademais, con moi baixa humedade, que son os condicionantes que probablemente estes bárbaros buscan a hora de prender lume. Pero isto
isto xa é pasado, xa pasamos por esta barbaridade, por este inferno, por este desastre, e agora necesitamos, como ben se dicía tamén, a colaboración de todos, non só de todos os que estamos aquí nesta mesa, sino eu creo que de todas as administracións, porque nós, desde a nosa modesta posición, podemos facer, pero sin a axuda de todas as administracións, sería moi complicado. Eu creo que como paso previo dos montes, o Centro de Investigación Forestal de Lourizán sabedes que está a dirixir a recuperación dos montes, que creo que é un paso importante, priorizando sobre todo as zonas de máis risco, porque eu creo que actuar por libre, actuar sin conciencia do mal que se pode estar facendo, neste caso ao monte, que non só arde un monte, sino que arden tamén casas e veigas, e viñas, e frutales. Eu creo que, pero no que ao monte se refire, eu creo que é importante que deixemos os técnicos primeiro actuar, que nos digan o que hai que facer, ou que fagan o que teñan que facer desde a administración, e non facer cousas pola conta de cada quen a ver o que sabe. Creo que é importante que deixemos traballar as escolas de Lourizán, que creo que son un grupo de xente que sabe do tema e que despois saquen as súas consecuencias. Nós xa nos atopamos con algúns técnicos aí na zona de Aranza, e creo que estiveron tamén en Cortellas, na zona cerca dos ríos, precisamente, nos atopamos outro día con dous técnicos aí que estaban vendo, e sabemos que xa estiveron actuando aquí no noso concello. Por eso creo que debemos entre todos pedir prudencia a hora de actuar, sobre todo nos montes queimados. Eu creo que temos que agradecer moito, como xa se dixo tamén desde aquí, toda a colaboración que hubo nestes momentos. A colaboración veciñal foi incansable, e eu, por suposto, quero agradecer tamén desde aquí a posta a disposición de todos os grupos municipales e a colaboración de todos os que aquí estamos dentro, cada un do que pudo facer, porque a verdad é que eu creo que éramos uns máis dentro de aquela locura colectiva que se formou, sobre todo o domingo a partir das 7 da tarde, que aquilo foi terrible. Eu quero agradecer esa colaboración e por suposto que nós esperamos estar tamén á altura das circunstancias. Eu propoño-vos que antes de iniciar calquer actuación de mesa de tal, teñamos xa o luns, se pode ser, unha xuntanza de portavoces para definir con concreción o que queremos facer, para non ir, digamos, por libre, cada un de nós. E senón, todo o que vos decides aquí nestes puntos, que poidamos, se acaso, concretalos un pouquinho máis, e eu convoco-vos, se vos parece ben, para o luns xa, xoves, para o luns á 1 da tarde, e a partir de aí, empezar a organizar e botar a andar o que desa comisión, desa xunta de portavoces salga. Eu creo que é importante chegar a acordos nese senso, e, por suposto, esperamos, que creo que é polo ben de todos, chegar a puntos de encontro. Nós, desde logo, vamos a votar a favor desta moción, e canto vos podo dicir, aderimos, por suposto, a todas esas reivindicacións, e aderímonos a ese pesar por todo o que pasou nestes 2 días, que aquí foi prácticamente o día 15. Tiene palabra. Sí. A ver, son matices. Simplemente concordamos con que as situacións son as situacións dos ventos, o famoso 30-30-30, de 30 de humidade, 30 de vento, e 30 de que? Humedade, vento e temperatura. 30 de temperatura. Pasa que aquí o vento foi máis, de 30, chegou a 70, 80... Entón, esas condicións, lógicamente, supoñen unhas dificultades medidas, mas sí que, temos que ter que a maioría dos expertos
tamén, cando analizan a violencia destes incendios, sobre todo o impacto que ten a cidade, está incorporando unha nova variable máis, que ten que ver coa situación do monte. Lóxicamente, estas mesmas condicións nun monte como o monte de Asturias non ten as mesmas consecuencias que un monte no que hai especies pirófitas, por razóns evidentes, non? Lóxicamente, todas estas cuestións eu creo que é importante que se poñan por riba da mesa, que se valoren, e, bueno, creo que aquí o que a todos nos une, a todos nos debe traer, que traia os mellores beneficios para os vecinos. Eu estou totalmente de acordo. A propia moción tamén se fala de todo o que ten que ver co trámite de axudas para a veciñanza. Entón, se ven, é certo que nós creemos que é un exercicio de responsabilidade actuar da man de enxeñeiros forestais, de todas aquelas persoas que teñan algo que dicir, que saiban, como actuar, tanto no que ten que ver coa política de recuperación de solos, coa política de intervención despois destas tragedias, mas sí que tamén creemos que hai cuestións que se non teñen un carácter tan técnico e que sí que requiren a urxencia da convocatoria desta mesa, por exemplo, todo o que ten que ver co trámite político-administrativo, da xestión de axudas, co que ten que ver coa información que debemos trasladar á veciñanza, co que ten que ver coa activación dun plan de voluntariado, non para unha actuación inmediata, mas sí que, en moitos casos, o voluntariado é unha das cuestións que nos notamos en moitos casos, lóxicamente, no medio daquela voraxe de carencias, pero que en moitos casos os veciños o descoñecemento da actuación fai que viviramos situacións de verdadeiro perigo. Entón, estas cousas, todas estas cuestións, digamos que podemos prevelas, que non teñen que ver tanto coa incidencia directa no monte, nos solos, mas sí con cuestións de organización que debemos ter previstas. Por lo tanto, o luns collernos a traballar, creemos que toda esta coordinación se a facemos de boa fe, con boa vontade, como non teño ningún dúbida que vai ser, nós creemos que vai traer beneficios para a veciñanza, e creemos que, ademais, é importante que todas estas cuestións se fagan con tempo, con serenidade e, dende logo, dende o espírito constructivo. Por lo tanto, ese é o espírito da nosa iniciativa, e insistimos, creemos que lle debemos aos veciños, como ben se dicía, deron un exemplo, creo que agora é os seus representantes a quenes nos toca estar a mesma altura que eles estiveron. Eu creo que o máis importante que temos por diante, porque efectivamente o que dicías ti, das axudas, aquí movémonos con plazos, hasta o día 30, por lo tanto, eu creo que aquí é onde debemos activar a máxima urxencia para aquelas persoas que poidan encaixar nestas axudas que saliu o decreto de 19 de outubro, poidan, evidentemente, coa axuda de todos nós e, sobre todo, dos técnicos municipais, poidan presentar en tempo esta solicitude. Por lo tanto, eu creo que isto é o máis importante que temos agora por diante, porque é o que realmente ten plazo, e o resto, ainda tendo plazo, podemos non demoralo, pero sí tomalo de distinta forma. Por iso digo que, os luns concretaremos todas estas cousas, se vos parece, e votaremos antes. Hai 30 días, non? Sí, por eso. Eso ten plazo. Hai outras axudas que van sair, eu creo que tamén a Deputación de Pontevedra vende anunciar as axudas de 90 millóns, entón, todas estas cuestións eu creo que botarás en riba da mesa e poñelas en conxunto coa veciñanza para que, podamos axudar aos nosos veciños e podamos conseguir que isto poida seguir adiante mellor. Alguna cousa máis? Unanimidade? Unanimidade na moción? Unanimidade. E non temos máis asuntos.